Fixar poboación en Outes é un dos obxectivos do goberno local. Para poder facelo, o executivo municipal aposta pola xeración de emprego e pode poner en funcionamento servizos de conciliación. Unha das principais metas que persegue o Concello de Outes é atraer pobación ao municipio. O goberno local traballa en dous direccións para lograr o obxectivo de aumentar o número de habitantes na localidade. Primero servicios de conciliación para que a xente nova poda vivir en Outes. E creo que aí fixemos un cambio moi importante nos últimos tempos. Dende de poñer en marcha servizos que non existían, eh, como pode ser o servicio de madrugadores no colexio ou un campamento de verán que dura todo o verán e que permite conciliar as familias, e que está tendo unha demanda, porque acabamos de publicar agora a convocatoria tremenda, hasta reforzar e duplicar, digamos, o servizo do punto de atención a infancia para que funcione como unha escola infantil. E agora queremos transformalo, xa nunha escola infantil a partir de setembro, para ter unha capacidade non de 20, senón de 30 rapaces. E o apoio ao desenvolvemento económico. Iniciativas que sirvan para crear emprego, e para crear empresa. E Nós pusemos en marcha unha xencia de desenvolvemento local, estamos asesorando proxectos, temos un centro de coworking para quen queira emprender ter un espazo. Eso é política para atraer xente e complementariamente eh, podemos ter efectivamente a reforzar as políticas de vivenda. Pero se non temos traballo, se non temos servicio de conciliación, que é, ademais, competencia, en este caso, servicio de conciliación directa do Concello, dificilmente podemos traer xente, por moita vivenda que teñamos. González apunta que o Concello conta con recursos limitados para a creación de vivenda, polo que concorrerán os programas que se presenten nesta materia. Sen embargo, reafirma que os pasos para cimentar a fixación de pobación son a conciliación e a xeración de emprego. Somos un concello de pouco máis de 6.000 habitantes e temos que atender tamén entender que os recursos que temos son limitados. Somos conhecedores, ademais, que agora, en particular, dentro da Administración Estatal, hai un programa financiado con fondos europeos moi potente en materia de vivenda, vivenda para xente nova, vivenda para alugueiros eh, e eh, aluguer para xente nova, mesmo para adquisición, e nós ximos estar atentos e ximos presentar esas convocatorias, evidentemente. Pero, como é obvio, o Concello de Utes ten os recursos que ten e eh, eh, podemos atender as necesidades que podemos atender.